Tremendo. E para evitar danos persoais nun incendio na casa, os servizos de emerxencias dannos estes consellos para sabermos como actuar. Desde que comezou o inverno houbo un aumento de incendios domésticos. Deshumidificadores, estufas, enchufes sobrecargados ou instalacións obsoletas adoitan estar na orixe destes sinistros. Así que moitos poderían evitarse con prudencia e precaución, facendo un adecuado mantemento dos electrodomésticos. Xestos tan sinxelos como limpar o filtro dos deshumidificadores. Lerse o libro de instruccións dos diferentes equipos para ver que teñen un mantemento. Cando estemos na casa que os electrodomésticos estén funcionando con nós non deixalos os deshumidificados como deixa a xente aí todo o día. Pero se a pesar de todas as precaucións sufrimos un incendio na casa, primeiro debemos intentar manter a calma, chamar os servizos de emerxencias e mentres os agardamos, sair da habitación onde se produce o incendio. Pechamos a porta para evitar que o lume e o fume se propague por toda a vivenda. Dirixímonos a poder ser a zona máis alexada da vivenda de onde está o incendio. Procuramos ir sempre, se hai fume na casa, pois pegados ao chan, agachadiños, con un trapo húmedo e tal. Cando nos quedamos na habitación, confinados, pois tamén evitamos que entre fume nesa habitación con toallas húmedas e con trapos polas rendixas da porta. Se vivimos nun edificio, se o lume está nun piso máis baixo de onde vivimos nós, pois procuraremos confinarnos porque o fume vai ir para arriba e vai se encher de todo o co de escaleiras de fume. Non se deben abrir portas nin ventás no cuarto onde haxa lume porque o oxígeno alimentaríao e tampouco usar o ascensor no caso de ter que evacuar un edificio.